A Pobra do Caramiñal prepárase para vivir unha Semana Santa diferente cun programa especial que aposta por poñer en valor o seu patrimonio natural, histórico e cultural. O Concello vén de presentar unha programación pensada para todos os públicos. A concelleira de Turismo, Estefanía Ramos, destacou que a proposta combina natureza, tradición e lecer, ao tempo que reforza a aposta por un turismo sostible e de calidade. Trátase de unha oferta pensada para todos os públicos que combina natureza, historia, tradición e lecer e que reforza a nosa aposta de turismo sostible e de calidade. As actividades comezarán o mércores 1 de abril cun obradoiro de marisqueo a pé na Praia dos Areos, unha oportunidade para coñecer de primeira man unha das tradicións máis arraigadas da zona. Terá un custe de entre 6 a 12 euros. A programación de lecer consiste en mércores 1 de abril. Pola mañá terá lugar o obradoiro de marisqueo de pé guiado polas mariscadoras da Asociación Mar da Pobra. Partiremos ás 12 da mañá da Casa Mariñeira. O programa continuará o Xoves Santo con xogos tradicionais na Praza do Cantón da Leña, unha actividade gratuita pensada para o desfrute familiar. Mentres que o sábado o protagonismo será para a natureza cunha ruta guiada polo Río das Pedras, e a cal terá un custo de 15 euros por persoa. O sábado de Pascua, 4 de abril, está prevista unha ruta turística pola contorna do Río das Pedras, guiada por Joaquín Rubal, experimentado xeógrafo e guía oficial de turismo de Galicia. O domingo pecharase a programación cun percorrido polo barrio industrial do Caramiñal, centrado na historia mariñeira e conserveira da vila. Todas as actividades, agas os xogos tradicionais, requiren inscrición previa na oficina de turismo, onde tamén se pode consultar información sobre horarios e prazas dispoñibles. Esta programación ven a completar a importante tradición relixiosa que temos na nosa vila, tanto na Igrexa de Santiago do Deán como na Igrexa de Santa María Antiga do Caramiñal, ofrecendo alternativas lúdicas vinculadas ao noso entorno, á nosa cultura e á nosa identidade mariñeira. Unha proposta coa que a Pobra busca atraer visitantes e, ao mesmo tempo, convidar a redescubrir os seus propios recursos.